una vez tengas otro composteiro, debes colocarlo en tu finca, o más próximo posible a tu vivienda, por comodidades. Procurarás buscar un lugar que reciba luz do sol durante o inverno e a sombra no verán. É bo que sexa debaixo dun árbore de folla caduca, sempre cando che deixe espacio para maniobrar. O composteiro debe de ir situado sobre a terra directamente. Deberás poñer na parte inferior unha malla metálica con un tamaño de enreixado dun centímetro cuadrado aproximadamente. Esta malla metálica nos permitirá o paso de microorganismos, miñocas e outros organismos beneficiosos ao noso composteiro e impedirá a entrada de animais non desexáveis como roedores.